exercizo ao alcance de todos. Xa está en marcha o programa Movémonos. Esta iniciativa da Deputación é unha aposta pola igualdade no acceso á práctica de actividades deportivas. Está encaminhada a vencer os obstáculos que dificultan a práctica deportiva promovendo a actividade física en colectivos de distinta índole afincados en distintos concellos da provincia de Lugo, cuxo acceso ás veces ao deporte e aos seus beneficios se topa limitado. A presentación desta nova edición tivo lugar no vello cárcere de Lugo. Animar a todos a facer deporte, para despedirme nada, decir que o Concello de Lugo sempre estará a carón do deporte, tanto colaborando, organizando e estando sempre ao lado do deporte. 1.400 maiores e persoas con capacidades diferentes de toda a provincia poderán facer exercizo físico grazas a este programa da Deputación. Movémonos incluso dentro do traballo que vimos facendo dentro deste goberno para favorecer o rural da provincia e a igualdade de oportunidades dentro da nosa aposta por unha Deputación coas persoas, rural e social. Esta é unha das propostas coa que rectificamos a nosa aposta decidida polo deporte e polo fomento dun estilo de vida saudable entre todos os veciños da nosa provincia. 93 asociacións de toda a provincia sumáronse a Movémonos. Son 11 máis que en edicións anteriores. De novembro a xuño, a Deputación ofrece preto de 8.000 horas de actividades deportivas, como ximnasia de mantemento, pilates ou ximnasia rítmica, para que todos poidamos beneficiarnos da práctica deportiva.